O partido da xornada non defraudou, e senón que lle pregunten os máis de 700 aficionados que se deron cita no Sangoñedo ás 5 da tarde para ver a ese de Chantada contra o líder, o Compostela. Un gran partido que rematou en táboas, pero que calquera puido gañar polas ocasións que se viron no terreo de xogo. Co empate a un tanto e na reta final chegou a polémica, nesta xogada que marcou Pablo e o xuíz de liña marcou fora de xogo. Pero o partido foi moi limpo, aínda que se xogou con moita intensidade. Os chantadinos foron polo partido dende o principio e viron a recompensa neste gol de Cadete no 38 da primeira metade. E ben poideron rematar o partido cun par de ocasións máis, pero que non chegaron a definir ben. Eso contra o líder acabase pagando, xa que no minuto 73 o Compostela empataba o partido con un tiro dende a frontal moi ben colocado. O adestrador só tiña verbas de eloxio para os seus xogadores. Estuveron moi concentrados e bueno, a verdade que tiñamos que haber sentenciado un par de xogadas aí que tuvemos, pero bueno, o de sempre, non este fútbol e con esta actitud non vamos ter problema para pelear, incluso por estar aí arriba, non? Na reta final chegaba a xogada polémica que fixo que ese de Chantada quedara cun home menos pola expulsión de Cadete que viu a segunda amarela por protestar. Foi entón cando o Compos intentou dar a volta e tivo un par de ocasións, pero Chantada estivo moi ben en defensa, igual que Melendo na portería. Ao final, empate a un tanto que sabe a pouco ante o máis forte da categoría. Sí, a verdade é que estamos falando, aparte de ser líder, está con uns números impresionantes, non? E eu penso que tuvemos cao por moito tempo. Eles reaccionaron ao final cando expulsaron a Cadete, nós con 10, o cansancio que tiñamos encima, tiveron aí un par de ocasións, pero eu penso que o resultado xusto sería unha vitória por a Chantada. E como non, o adestrador tamén puxo a nota a excelente afección que ten a SD e que onte rebosou o Sangoñedo enchendo a grada e lembrando os grandes momentos do equipo chantadino. Sí, por suposto, eu penso que estes rapaces, como viña dicindo antes, merecían unha entrada así e que o público se comportara como se comportou, non? Como a ocasión ben o merece, deixámolos cos mellores momentos do encontro.